Marcador Coruña. Sergio González. Hola, ¿qué tal? Saúdos, moi boas tardes, benvidos e benvidas a esta nova edición de Marcador Coruña. Hoxe estamos dende o restaurante Fair Capitano na rúa Federico García número 2, aquí en Matogrande. Está a pasar algunhas persoas por fora. A verdade que algún ha de pensar que está isto pechado, pero non, tranquilidade, estamos dentro, non nos colamos en ningún lado. E hoxe o programa vai ser dende aquí, nunha boa ubicación aquí en Matogrande, para aproveitar despois a xente que queira que poda vir cear aquí. Pois no día de hoxe imos falar do que aconteceu esta fin de semana. Tamén leeremos as vosas mensaxes, que tamén no número de WhatsApp no 660690876 estivo o roxo o vermello vivo, digamos, neste fin de semana con esa actuación do Depor en Ipurúa, pero bueno, hai que facer un pouco ese chamamento a calma, un empate que pode incluso traducirse en bo empate, un bo punto fora da casa. Pero, claro, a verdade é que tal e como aconteceron as cousas, con ese gol no 93 de Aduares, tamén con a intervención de Germán Parreño no 96, pois algún pode pensar que, bueno, que puido ser peor, pero bueno, neste caso é un bo punto. O Depor segue ao fronte da táboa clasificatoria. Por qué? Porque o Cádiz tamén empatou o seu partido contra a Agrupación Deportiva Ceuta, que é unha categoría moi complexa, moi difícil, onde estamos a ver xa nos resultados de que pode gañar calquer equipo a calquera. Véxase o caso, por exemplo, do que aconteceu este fin de semana no Molinón, esa remontada do Albacete. Eu vou comezar a mandar saúdos. O primeiro para o noso profe, para Peli. Que tal? Moi boas tardes. Moi boas tardes, Sergio, que tal? Moi ben, e ti que tal? Como ves ese punto? Bueno, eu xa o comentamos outro día ao longo da retransmisión, na parte final e no postpartido. Eu considero positivo o punto. Eu creo que houve unha parte para cada un. Na segunda parte, se hai que ser xustos e analizar o partido desde a perspectiva futbolística que require sobre todo este tipo de análisis, escapando un poquinho do resultado final, penso que o Eibar fíxose acreedor de como mínimo conseguir un punto. Sobre todo a última media hora do partido estivo moi a merced o Deportivo do Eibar. Logo falaremos de certas situacións ou de certos contextos, pero tampouco pasa absolutamente nada. Eu penso que tamén hai que valorar positivamente o partido, sobre todo na primeira parte. Eu creo que na primeira parte o Depor fai un moi bon partido desde o punto de vista táctico, quizás non tan estético nin tan brillante como en partidos anteriores. Había certas modificacións e certas baixas que influíron quizás en certo desenrolo de algúns aspectos principalmente ofensivos, pero, bueno, pois compensaron con outra maneira e con outras capacidades. Para min a primeira parte do Deportivo é moi boa. Depois a última media hora, bueno, pois hai que recoñecer que o Depor estivo moi a merced do Eibar. Poudo haber unha lectura igual que vanagloriamos e destacamos en partidos anteriores a lectura e as decisións e a influencia de Antón Hidalgo o outro día. Bueno, pois hai que decirlo con total normalidade, con total tranquilidade, valorar o punto e tamén a veces, pois, o rival tamén xoga e ti non estás afortunado nas túas decisións, na túa percepción ou na túa lectura do xogo. Para min, o Depor, sobre todo a raíz dos trocos, hasta os trocos estaba mal e depois dos trocos estivo moi mal, e a última media hora estivo moi a merced. Esa é a opinión de Peli. Seguimos saudando por aquí agora a un adestrador, Guillermo Pigueiras. Moi boas tardes, que tal? Que tal? Moi boa tarde, Sergio. Como adestrador, despois dunha boa primeira metade e un mal segundo tempo, o empate é o xusto. Sí, hai que dar o punto como positivo porque, bueno, hai que valorar que un día que estás
que non estás nada ben, que estás mal, pois eres capaz de sacar un punto dun campo moi complicado, onde un rival que na súa casa viña de gañar todo. É unha pena por no minuto no que recibes o gol, pero é máis tendo algunha acción clara para poñerte con máis ventaxe aínda, pero é que a segunda parte non foi nada boa. É verdade que eles acertaron co plantexamento, metendo máis xente por dentro, incluso esa posición aí de Sergio Álvarez para intentar xogar con el dentro e cerrar as dous puntas e despois ter a salida máis clara fora, pois fixo moitísimo dano. E despois a Mario Soriano, pois habendo tanta xente por dentro, non lle era fácil saltar a por Sergio, bueno, tiveron eles o medio campo. Eu no descanso, xa nos últimos minutos da primeira parte, pois botei de menos a posibilidade de que Rubén entrara bastante antes, porque o Depor necesitaba pernas nese medio campo, era o único xogador do banquillo que lle iba a dar esas pernas. Despois, pois na segunda parte non tiveron balón, abusaron moito do fútbol directo, e no fútbol directo pois non é o mesmo que referencias ou que che dea a posibilidade de darlle un continuado ao xogo, sea Stoico ou Mulatieri, ou no outro sentido pois Zaka ou Mario Soriano cando quedou a banda, porque teñen outras virtudes que non son esas. Mencionaba Pigueiras dos detalles que vamos a comentar agora, pero antes vou saudar por aquí ao noso compañeiro Carlos Alberto Sánchez. Moi boas tardes. Que tal? Boas tardes. Acusou o Depor a falta de pernas, era tamén o que dicía Hidalgo na roda de prensa. Bueno, custou o partido moi costa arriba, sobre todo na segunda metade. Esos últimos 25 minutos foron un partido complicado. Non souberon atopar ferramentas para intentar bloquear o xogo que tiña o Eibar, que chegaba máis, tiña máis físico, e o equipo non atopou pois ningunha alternativa para poder evitar ese gol. A verdade que chegaron ata o 93. Bueno, eu creo que intentaron facer unha tarefa de resistencia numantina que ao final casi lle sae, pero o risco era moi elevado. Entendo que seguramente porque, bueno, a mellor houve erros na lectura desa segunda metade, non? Porque é certo que, bueno, a primeira metade tampouco foi tan mala e tan desastrosa. Tamén o que si me pregunto agora é si porque no ambiente por lo menos non escoitei aínda, si Mella podía ser unha alternativa que lle axudaría a desatascar o partido, non a desatascar na segunda metade, pero si polo menos a que o equipo tivera outro tipo de velocidade, outro tipo de ritmo, ou polo menos facer outro tipo de trocos que axudasen a que o equipo pois ao pasar algo mellor. Pero o certo é que o Eibar tamén é un equipo que xoga, que prepara as súas cousas, que coñece tamén os rivais, e que ademais ali é un campo onde non vai a ser fácil puntuar. Desde ese punto de vista, pois o punto que fixo o Deportivo, bueno, pois tampouco é tan catastrófico, non está nada máis, nada mal, vamos a decir, é un punto que sacas fora da casa e que penso que hai que concebilo como algo positivo. O que pasa que hai xente que non o ve como algo positivo polo minuto, no que se marcan. Falábamos esta mañá que menos mal que foi no 93, porque dá a sensación de que mellor se antes o Eibar pode dar a volta ao partido. E tamén poderon marcar 95 segundos eles. Apareceu Germán. A ver, está claro que no minuto 93 pois fastidia un pouco máis, claro, despois de estar sufrindo todo o que sufriches, pero si faz un análisis adecuado, desde o meu punto de vista, é real, o máis real posible. Neste caso non podes obviar o que fixo o Eibar, sobre todo na segunda parte hasta ese minuto 93, e tamén podes chegar á lectura. Por eso moitos de nós damos o punto por bom, porque un dos medos que tiña era de que marcaran antes dos minutos finais. Eu creo que tal e como estaba o partido, e a pouca claridade que tiña o Depor para contrarrestar o que lle estaba plantexando o Eibar, si eles marcan antes do minuto 93, posiblemente agora mesmo, xogando moi adiviños e facendo fútbol ficción, estaríamos falando ao mellor de outra cousa.
Entón, eu por eso, nese contexto, ao marxen de aspectos futbolísticos, eu dou por bon o punto. Hai que, a ver, tamén hai que asumilo con total normalidade e realidade, non pasa absolutamente nada. E fútbol, ao final é unha categoría moi longa, 42 partidos, quen sabe se 46, con eses playoffs, pero aquí están todos a perder puntos. Falábamos antes, o Cádiz que empata co Ceuta, o Sporting que non se sabe... O Sporting é criminal. O Sporting é espectacular. Eso pasa pero aquí na o casa. do Sporting na primeira parte... Iba a 3-0, non? Sí, pero 3-0, arrollando. Pero non sei se o bichedes, pero para irse tranquilamente 5-0 sí, arrollando. ou 6-0, tranquilamente, ao tempo de lecer, Pero despois chegou a segunda división, a hipertensións, non? Como dice, mira ti, en Albacete teñen que estar moi contentos, e todo o contrario, evidentemente no... Hombre, aí sí no que se Molinón. poden tirar dos pelos. Sí, aí non, sí aquí, que podes claro. enfadarte pola actitude do equipo e demais. Porque encima foi na casa. Claro, ademais, chega a pasar isto en Riazor, mi madriña. Carai. Bueno, pues sería un pau moi duro desde o punto de vista de futbolístico, de confianza e de, sobre todo, a ver, que levanten un partido 3-0 na túa casa, un equipo como Sporting, que non hai que esquecer que aspira tamén a estar neses postos nobles. O Albacete pode ser ese equipo outsider que, como din os clásicos, que este loitando por si falla algún, pois é lógico. E sobre todo tamén porque na primeira parte, a parte do 3-0 tan contundente, o Sporting tivo moitas ocasións claras. Pero bueno, eu creo que antes Guillermo dou moi ben desde o punto de vista de analizar sobre todo esa derradeira media hora con a clave. Eu creo que o Depor non encontrou solucións aos trocos de estrutura, aos trocos de intención, sobre todo por dentro, que lle plantexou o Eibar, e encontraban moi fácil algo que eles fan moitas veces, e sobre todo despois cando a partir de meter a Duares no terreo de xogo, que é como é, pero ten unhas condicións brutais para xogar ao fútbol. Encontraban moi fácil o dentro fora e as distintas alturas para saltarse a presión do Depor, que tampouco era unha presión ben feita, hai que decirlo, porque lles faltaba, desde o meu punto de vista, estrutura primeiro para poder defender esas intencións que lle plantexou o Eibar. Para min, o análise antes que fixo, un pequeno apunte que fixo Guillermo, pois estou bastante de acordo con él. Incluso afundaría en que é algo positivo, porque deste partido tamén tes que aprender. O sea, sabes como che atoparon debilidades e que a mellor tes que entrenar iso, non? É dicir, que evidentemente son debilidades, non sei se tedes a mesma percepción que eu, repetidas, por decirlo de alguna maneira, porque en certo modo teñen un paralelismo co partido de Leganés, donde o Depor eu son moi pesado co tema sempre do posicionamento, sobre todo en función das características que tes de centrais ou de certos xogadores para defender área. E hai certos posicionamentos que potencian as virtudes do rival e sacan á luz as túas debilidades. O Depor non ten centrais para defender área. A maioría dos centrais do Depor pois son centrais correctores, por decirlo de alguna maneira, tanto no partido do Leganés como do outro día, o posicionamento que é o verdadeiramente importante nestes casos é o que potencia as virtudes do rival e desnuda as túas carencias. Aí, por eso eu creo que é algo repetitivo, ou algo que o Eibar supo explotar moi ben, tamén con certo paralelismo o partido de Leganés, sobre todo despois cando se pon con 2 puntas referencia o Eibar acaba de meter aínda moito máis. Aí a saída de Arnau, que había outras solucións, bueno, posiblemente, pero Antoni Hidalgo optou por esa solución, pero para min hai dúas cousas que lastran moito esa media hora. Para min os trocos, depois normalmente sempre está acertado. Sí, pero a lectura deses trocos en función do momento do partido é depois algo que vai directamente relacionado a falta de estrutura con ese posicionamento tan baixo. É algo moi denso, moi difícil a veces de entender,
pero que potenciou as virtudes do Eibar e desnudou as carencias do Depor. A mí o que me chama a atención é que ti eso existiches durante a retransmisión, estuveches comentando eso como un defecto que estaba tendo, que ollo peligro, porque podía pasar, e pasou, e despois fíxome moita gracia porque saí de algo a roda de prensa e prácticamente estaba escoitando a peli na retransmisión, é dicir, está claro que a ti non te escoitou durante o partido, pero o discurso era exactamente igual, non? Bueno, pero... É dicir, que él no final sí que leu esa vulnerabilidade que atopou no seu equipo, por lo menos o recoñeceu. Eu non estou tan de acordo con moita xente que di que faltaron pernas. Xa. A veces é moi doado recurrir a aspectos... Pero aí en ese peli, ti cando estás replegado e buscas a contra, o Depor solo podía roubar e salir por anticipación, perdón, por recuperación dunha maneira directa, por interceptación, é dicir, non tiñas por entrada, ao non ser Villares non tiñas esa opción, e anticipación tampouco, porque aí entón estás replegado, as contras que se sacaron moitas foron forzadas, e despois o eterno debate, cando defender as xogadas na orixe ou meterte na área, decir, aí en ese aspecto que o Eibar estuvo moi acertado, sobre todo cando perdeu Corpas a altura, Alcaín desde dentro facía moito dano, facía ir a saltar moito a caer a banda a Barcia. E despois hai un xogador que, pola forma que ten o Depor de defender cando xoga con 3, que lle costa moito saltar, que é Arnau. Arnau cando salta vénselle as súas debilidades. Entón, pois ese eterno debate, porque si non metes 3 centrales, cando che meten dous puntos e che marcan gol, pois porque non meteu un central máis. E cando metes ese terceiro central que che están facendo continuamente dous contra un por fora, pois se non estás defendendo, se te fas forte nunha zona do campo, deixas de ser forte noutra zona do campo. Por eso mesmo eu tiña certa discrepancia con resumir únicamente, como dixo Hidalgo tamén na roda de prensa, que faltaron pernas. Eu que creo que faltou, e volvo ser outra vez pesado, eu creo que faltou estrutura para defender. Sí, desde logo que sí. Despois, pero él utilizou eso, él recoñeceu. Sí, pero faltou estrutura para defender, porque o que está dicindo Guillermo ten toda a razón do mundo, desde o punto de vista táctico e futbolístico. Pero si ti encontras ou apostas por unha estrutura, por exemplo, que che permita defender 20 ou 25 metros máis arriba de onde defendeu o Depor, e esa mesma estrutura aproveitas, sobre todo despois na fase ofensiva, eu creo que o Depor posiblemente pasaría menos apuros, contrarrestaría máis ese xogo por dentro. Pero por que se afunde? Se afunde porque se volve un equipo longo e ancho. Sí, pero é un orde táctica que se afunde. Sí, porque non encontran a estrutura. Ti se te fixaches, Jeremai e Zaka saltaban xa no inicio xa saltaban ao inicio do xogo, que como di Guillermo, a última liña xa non basculaba verticalmente. Os xogadores do medio quedaban entre imos ou non imos. Coa variantes que facía o Eibar de meter a Duares por momentos, a Corpas, a Ekain e a Sergio, sobre todo a unha altura por diante de Garrido, encontraba moi fácil a liña de pase. As costas de Zaka e de Jeremai, aí empezaba todo o problema. Por eso eu sempre insistía en que non era tanto un problema de pernas, era un problema máis de estrutura. Primeiro, para onde me paro, como me paro, e que fago se me rebasan ou intentan xogar dentro. Porque o Depor non pasou tantos apuros na primeira parte. Ten certos que as características... Levaba iniciativa. As características de Peru son distintas que as de Garrido. Son distintas. Sí, e despois tamén... E das de Guruceta que as de Aduares. Pero na primeira parte o Depor foi o equipo proactivo. Claro, iba arriba, a presionar, e despois para min a clave foi o cambio cando pasou o Peru a xogar, porque é un xogador que lle costa xogar de espalda, empezaba a ver o xogo de cara, e aí foi clave. E sobre todo a min, eu
Eu non quita, a ver, ventaxista, levanto a man, son ventaxista e oportunista, agora mesmo dicindo isto, pero tamén o dixen na retransmisión. Eu non quitaría nunca a Luismi o outro día. E vou decir algo que pode soar impopular. E vou decir algo que soa impopular. E non sou dubidoso del. Eu penso que o troco outro día era Jeremai. Pois con eso quedamos. Tamén esta mañá, para que anotedes para despois da cuña publicitaria, falaba con Brizola, que dicíame o que estabas máis ou menos te a comentar agora, que o problema empezaba por detrás dos dianteiros, é dicir, no medio do campo, que o Depor faltoulle medio do campo, especialmente a partir dos trucos na segunda metade. Pero antes de falar dese espazo do medio do campo, imos falar de outro espazo. Xoan Alberte, moi boas tardes. Moi boa tarde, Sergio e os ointes de Radio Marca Coruña, Radio Deporte. Pois sí, porque imos pasar por Aba Espacios, claro, que é o centro de negocios que habita no singular edificio de formigón e cristal da Nacional 6, xusto ao carón do polígono de Bergondo. Despachos individuais, salas de reunións, formación e coworking conforman a contorna xeitada para traballar e convivir nun ecosistema profesional de calidade. Xa o sabes, o éxito dos teus proxectos ali en Aba Espacios. Escoitas Marcador Coruña. ¿Pensando en pizza napolitana con masa madre y al horno de leña? ¿Quizás te apetece una auténtica pasta fresca casera? ¿O prefieres probar verdaderos cortes americanos de carne al puro estilo Steakhouse? No tienes que decidir. Pásate por Fire Capitano en Mato Grande y disfruta de la más sabrosa cocina italoamericana en un entorno cuidado y único. Y si estás de sofá y mantita, te lo llevamos con Deliveroo o Globo. Fire Capitano, we are waiting for you. Atención Coruña, este 31 de diciembre vuelve la San Silvestre Coruña, la cita perfecta para despedir el año corriendo, caminando o simplemente disfrutando del ambiente más festivo de las calles de nuestra ciudad. ¿Eres corredor? ¿Prefieres caminar o la marcha nórdica? ¿Quieres hacerlo con tu perro o junto a tus compañeros de empresa? Aquí hay espacio para todos. Desde los 3 años, sin importar el ritmo, la San Silvestre Coruña es tradición, deporte y diversión en estado puro. No te quedes fuera. Inscríbete ya en sansilvestrecoruna.com y vive una experiencia única para terminar el año en movimiento. San Silvestre Coruña 2025, la carrera de todos. Peritajes Pereira, gabinete pericial especializado en valoraciones de automóviles, vehículos pesados y maquinaria industrial. Realizamos informes para reclamaciones judiciales. Síguenos en peritajespereira.com. Peritajes Pereira, en A Coruña, más de 50 años a tu lado. Proinde, distribución y comercialización de las mejores marcas de pinturas. Desde 1991 ofreciendo profesionalidad, un servicio de calidad y asesoramiento a todos nuestros clientes. Te atendemos en Atelva número 13, Sigras Cambre. Teléfono 981 66 75 34. Proinde, profesionales de la pintura, apoyando al Depor. Coruña Sport Centre, un complejo único y moderno en la entrada de A Coruña. Disfruta de nuestra zona de fitness en la que podrás ponerte en forma con máquinas de última generación con la ayuda de nuestros entrenadores personales. Y si te gusta el pádel, contamos con 10 pistas. Juega tus partidos o apúntate a la escuela CSC. Coruña Sport Centre, en Mato Grande. Marcador Coruña. Son as 7:24 da tarde. Retomamos dende o restaurante Fire Capitano na rúa Federico García número 2 en Mato Grande, onde hoxe estamos aquí tranquilamente sós pola tarde co restaurante pechado para nós, para Radio Marca Coruña, para facer este Marcador Coruña. Antes de marchar a pausa publicitaria, falábamos desa conversa de pola mañá con Brizola, de que comezaba o erro no medio do campo a partir dos cambios. Tamén empezan a chegar mensaxes nos 660-690876. Din por aquí: eu creo que o Deportivo foi superior ata que Jeremai errou o gol na segunda metade. Despois perdimos o centro do campo. Patiño non era o apropiado para conter en Ipurúa, pero dominou o Eibar, pero ocasiones claras foron dúas. Pero ao final achicamos o patadón e Zacaría tiña que buscarse a vida el só. E Jeremai estaba asfixiado. A ver, está claro que esa xogada marca
poste 2-0, evidentemente cambiaban moitísimas cousas, sobre todo no aspecto mental. O Eibar iba a pegar un baixón, pero é que aí xuntouse, penso que xuntou a falta de que recuperar a posición Jeremai para que non estuveran tan largos, co exceso de motivación, ganas e todo o demás que lle queredes chamar de Zaca. Entonces estábamos dous como se foran dúas islas. Despois a posición esa de Sergio Álvarez, que lles facía cerrarse, pois prácticamente tiñan que cerrar ese pase os dous. Despois xogaba moi fácil fora e encontraban a segunda línea, que era como se atacaran 4 no medio do campo e moitas veces 5 contra 2, que era Patiño despois e Villares. Entón, pois, evidentemente o Depor estaba moi largo, xa comentou antes Peli, e cando estás largo é moito máis difícil que cheguen as axudas. Eso que fixo ben na primeira parte, que Soriano, que era de saltar polo medio centro, pois despois estaba moi lonxe, porque tampouco era fácil coller unha referencia do rival, porque había moitas en esa zona do campo. Despois houve un momento do partido que cando roubaban, que botei en falta que tanto Luismi como Stoichkov estuveran a pé cambiado. Moitas veces roubas e vas hacia adentro con pé cambiado, é moito máis fácil incluso sacar a contra, darlle continuidade á xogada, poder recibir por detrás. Cando recibes hacia adentro, pues, prácticamente faslle correr o equipo rival hacia atrás, e falo máis largo, é moito máis fácil encontrar opcións. Pero bueno, como falaba ahora Peli, a toro pasado é moi fácil decir as cousas, e se non marcara a Duares no 93, pois seguro que non encontraríamos tantos defectos, e todo pasaría como unha mera anécdota. Pero bueno, está ben para poder aprender e darse conta de que o Depor, cando non ten o balón, hai xogadores que baixa moitísimo o que é o que require o partido deles. Diz que non atoparíamos erros en gañarse o Depor. Seguro que Peli estaba xa coa libreta tomando nota para pasar facturas despois. Non, facturas non, a ver. É unha broma. Facer un análisis do que pasou en aspectos futbolísticos. A ver, posiblemente ten razón Guillermo. Si non nos marcaran no minuto 93, pois moita xente, pois por exemplo, os mensaxes ou as opinións non serían tan, seguro que dirían que era un partidazo, tan derrotistas, pero creo que tampouco se axustaría á realidade. É a obriga de si tes a oportunidade de opinar e intentar reflexar o que ti ves coa maior fiabilidade. Depois pode haber distintas opinións ou distintos puntos de vista, pero creo que aínda que o Depor acabara gañando o partido, penso que tampouco poderíamos esquecer que necesitaríamos algunha reflexión sobre certas cousas que fixo. Bueno, pero hai que falar tamén de cousas, eu creo que moi positivas, decir, Germán Parreño estivo de cine. Un portero que o ano pasado estuvo en dudas, que ao final lle quitou o posto Elton porque, bueno, non sei, bueno, era un salto de categoría e parecía que non se quedaba un pelín grande, polo menos o ano pasado tivera, bueno, certos detalles que creo que foron os que forzaron a perda de confianza do entrenador. Pero este ano está forte, está moi ben, está sendo un puntal tamén, é dicir, un home que está aportando os puntos que gaña o Deportivo, por tanto hai que darse a noraboa con eso. Bueno, podemos tamén falar desa xogada que pudo ser crucial, dese pase profundo e moi ben posto, pero que non chegou por milímetros Muliateri. E, bueno, pues podíamos falar que o mellor partido tería outra proposta con un 2-0 nese momento, non? É dicir, pero non sucedeu. O Deportivo, pois, vale, fixo a máis Hidalgo, non? A primeira parte, o sea, unha parte para eles, outra para nós, non? Bueno, pois sí, algo desto sí que houve. É curioso que é verdad que cando estaba tan aculado o equipo, optara por este sistema que además tan bo que foi, xeneroso para o Deportivo, como é xogar con tres centrais, non? Atrás. E sin embargo, pois neste partido non
non foi un sistema precisamente para darlle máis robusteza. Non sei quen escoitaba hoxe pola mañá, non lembro, que facían máis hincapié en, moitas veces confundíamos todos o cuantitativo co cualitativo. É dicir, hai moita xente que pensa que por defender con 5 atrás defendes mellor que con 4. No, claro. E non é así, porque o Depor, por exemplo, collendo como referencia o partido de Leganés e o partido do outro día, pois en esas dúas situacións defendía con 5 en fase defensiva, perdón. E non defendeu ben, e non defende ben ese tipo de momentos do xogo, cando o rival ten dous ou ten un dianteiro referencia e te obrigan a defender área, e te obrigan a ser contundente na defensa da área, porque Guillermo sabe igual que eu, hai moitas cousas que perfiles, orientacións, concentración, agresividade, intencións de individuais, é difícil. E o Deportivo, pois o perfil dos seus centrais, que son un perfil que a min me gusta, para o posicionamento que tivo na primeira parte, pois as súas características e as súas condicións non brillan tanto nese tipo de posicionamentos. Bueno, pois son moito máis correctores que de defender área, de manexar liña, de manexarse ben a través de orientacións moito tempo, como exixeu outro día o Eibar. O partido de Eibar a última media hora é moi estresante, en canto a xogar de central, nun campo como, se aínda encima non é unha das túas principales virtudes, pois potencias un pouco os rexistros do rival. A pregunta sería, cales son os centrais para ti, entonces, nese é que para min o Depor non, para min o Depor, pero é que para min o Depor, con o tipo de centrais que ten, que insisto, ningún podría valer para ese. Para min non son centrais de manexar área, de defender área, e nin son centrais de manexar liña, nin son centrais para xogar excesivamente, a maioría do tempo a 15 metros da túa portería e defendendo continuamente ataque directo e centro remate. Son centrais para outro tipo de situacións, vale? Poden ir mellorando en certos aspectos, sí, pero además, a principio non son, a priori non son así. Pero en ese aspecto, Peli, Barcia de fai 4 anos o Barcia de este fin de semana medrou moito en ese aspecto. Concretamente igual non sei, pero non o valoro tanto, pero de verdad que digo polo que tivo que era un dos debes de Barcia, ese contacto corpo a corpo o ser máis contundente. Sí, esa contundencia, pero mellorou moitísimo tamén. Hai que darse que as cousas, falabas ti de Germán, a tranquilidade, serenidade que está dando, pois é de admirar. Coagliata fixo moi bo partido, e despois moitas veces medimos os dianteiros polos goles, que evidentemente fíchanse por eso, pero o traballo sin balón, ese xogo de espalda, como xera xogo po equipo de Muliateri, que é un pedazo dianteiro que fichou o Depor este ano. Entón, pois nun día que estás mal, como falamos ao principio, pois tamén hai que quedarse con estas cousiñas e aprender de que hai que ser valiente con balón, porque o Depor, como non sea valiente, como non sea atrevido a defender un poquinho máis arriba, pois baixan moito no seu rexistro. Sí, porque ademais notouse a ausencia de Muliateri no campo. Sí, estoico, polo tipo de xogo, polo tipo de xogo que estaba facendo, porque na segunda parte, porque sobre todo esas recepcións ou eses segundos balóns dos que fala Guillermo lle permitían, por exemplo, aos xogadores de segunda liña aproveitarse de segundo balón ou moitas veces coas que se quedaba Muliateri e lle daba continuidade, aínda que eu vin un pouco menos fresco que no partido de casa contra o Huesca, pero bueno, aínda así, pois nese tipo de contexto, nese tipo de momentos dos partidos, pois é un xogador que che dá solucións ao lonxe, como se di. E eso. Despois, por exemplo, tamén me parece hasta certo punto injusto únicamente remitirnos as características dos centrais. Eu sempre digo, e sou moi pesado con eso, que para min é máis importante o posicionamento
que certas características dos teus centrais. Por qué? Porque como erres ou o rival che obrigue a ter un posicionamento como que lle obrigou tanto o Leganés como outro día o Eibar, esas debilidades afloran moito máis. Entón, eu sempre lle dou moita máis importancia á capacidade do adestrador de correxir a nivel colectivo esas carencias individuais, porque ao final é indudable que o Depor sufre cada vez que ten que defender área. Bueno, pues aí tamén está a responsabilidade do adestrador. Por iso eu sempre me remitíame ao tema da estrutura. Son moi pesado co tema da estrutura, porque para min a estrutura vai directamente relacionada co posicionamento. Se non tes estrutura é moi difícil que o posicionamento sea o adecuado. Sí, porque te fan te recular en ese aspecto. E despois a posición de Jeremai aí entre aspas solto, dache unha salida de contra enorme, pero claro, se non dá roubado, claro, estás perdendo un xogador prácticamente en defensa. A quen perdeu na segunda metade, neste caso polo cambio, foi a Stoichkov, que fixo un gran partido, que ademais tamén cataloga este punto moi bo en campo complicado. Dicía onte que co empate ao final pensabas que podías levar os 3 puntos, pero ao final foi o máis xusto que se repartan. Hai que valorar cada punto, algo que tamén mencionou Hidalgo, e falou dese 0-2, do que tamén nos chegaban os comentarios no número de WhatsApp de Radio Marca. En este caso, pois claro, é unha xogada que sí que é verdade que pode marcar o partido, pero é verdade non está todo o peso do partido nesa xogada. No, bueno, na primeira metade o Deportivo tuvo máis iniciativa. Eso foi, creo que por eso o equipo estuvo moito máis dinámico, moito máis propositivo, mellor colocado. Bueno, desde logo o Eibar non atopou grandes xogadas para poder incomodar o Deportivo. Está claro que esa primeira metade, pois si se sacara un pelín máis de partido, posiblemente pois o Depor tería polo menos o cántaro un pelín máis cheo para aliviarse con esa falta de oxígeno que creo que lle quedou no final da segunda metade, porque claro, o Eibar estuvo, sinceramente estuvo moi potente, ¿no? Es decir, moi agobiante, como decía antes Peli, porque efectivamente para unha defensa demasiado estresante, porque estaban todo o rato ali e o Deportivo non atopaba ninguna fórmula para sacarse esa presión de arriba, ¿no? Pero bueno, digo, creo que o que hai que tomarlo é como unha alerta, é dicir, é un partido, a ver, estamos empezando a segunda división, a competición, entonces bueno, estas cousas teñen que pasar, o adestrador tamén ten que ver como se comporta o seu equipo e atopar ferramentas para futuras ocasións para que isto non suceda. Seguramente volveremos a ver a un Deportivo en apuros, é dicir que isto non, hai días mellores e días peores. Tampouco foi un día tan horroroso, o sea, realmente non foi un día tan horroroso, e sobre todo cando non perdes, pois bueno, é fora da casa, e que hai que considerar que ainda mellor que polo menos pues salvaches un punto e que sigues en dinámica positiva. Isto non se pode tomar desde logo ni moito menos como algo negativo. E logo, insisto, tamén si queredes poñémolo sobre a mesa, é dicir, no debate da semana a min intentarme enfrontar con Pablo por o tema de Mella. Para min era con Pablo Cortés, que decir, para min estaba claro que, hombre, Mella é un recurso moi importante no equipo, sobre todo cando, inicialmente o entrenador así o veu, non contou ca confianza no arranque, pero en canto Mella se puxo en boa dinámica, entrou no equipo e se está convertendo pues, como unha peza máis, como a que pode ser Luismi ou a que pode ser Murieteri. Ahora mismo a figura máis renqueante que ten o equipo está claro que é Jeremai. Está costando máis entrar no equipo ou ter o protagonismo que estamos acostumados a ver nel. Evidentemente, pues hai que darlle tempo, non hai que porque estou seguro que Jeremai en algún momento volverá a explotar.
Entonces, para os que se poñen moi nerviosos, pues evidentemente hai que deixar que Jeremai siga tendo minutos, non o podes. Outra cousa é que no momento determinado nun partido pues podas dicir que, bueno, pues Jeremai ao banco e que salga outro porque hoxe non está ben. Eso non me parece mal, pero desde logo está claro que hai que aprender das situacións e sobre todo tomar este partido como unha ensinanza máis. Sí, sobre todo, a ver, volvendo ao tema de Mella, Mella principalmente, aparte das súas capacidades individuais, o que te permite tamén é alterar menos o ecosistema, por decirlo de alguna maneira, ou esa estrutura a que nos estamos referir, é que teñas menos capacidade de ser previsible. Explícome, e con isto non quero decir que o partido de Stoichkov fose malo, para mí non foi malo, pero está claro que as características e a opción, sobre todo cando votou, que a min en principio extrañoume un pouco, pero despois entendín desde un punto de vista moito máis futbolístico o troco de Luismi a perfil esquerdo, que antes como se estaba xogando no dereito, e máis porque ademais Stoichkov se síntese moi cómodo partindo de esquerda ou por diante ou por detrás do punta. Ao principio tiña certas dúas, despois vendo o desenrolo do partido, bueno, pues penso que a reflexión de Antonio Hidalgo foi tamén un pouco para contrastar a Cubero e a Corpas, que sí que é unha banda dereita moito máis vertical, moito máis de amplitud, moito máis de profundidade que a esquerda, porque Guruceta inicialmente sempre íase para dentro e deixaba toda a amplitude a buta. Aí o Depor tiña menos problemas. Bueno, penso que despois eu entendín ben o troco de espazo, sobre todo de Luismi, pero claro, as prestacións de Mella son menos contra natura, para que a xente me entenda, son menos contra natura en función de Jeremai, de Soriano, de Luismi, do propio Mulatieri, que as de Stoichkov. É distinto, sendo positivas tamén a participación e as prestacións de Stoichkov, obrígache a facer outras cousas distintas, no que o entendemento de Luismi, de Jeremai, de Mulatieri e de Soriano ten que ser outro, non encontrar tanto entre liñas, a lo mellor a Luismi en primeira instancia ou a Mella, xogar máis ao pé a Stoichkov para que Stoichkov sexa máis vertical, descargue máis rápido, algo máis de evolucionar máis a través da verticalidade e de ser moito máis directo en amplitude, en profundidade, que a través de espazos reducidos e dunha mobilidade mellor entendida, máis en espazos máis cortos, por decirlo de alguna maneira. Claro que obriga, pero conste, que a mí o partido de Stoichkov gustoume, Generache un carril máis, Mella, nese aspecto, a hora de chegar. Exactamente. E despois vou chegar un pouco contra Carlos, porque eu penso que estamos sendo, se collemos as accións de ataque do Depor, a maioría parten de conducións, de controles ou de accións individuais de Jeremai. Ao mellor non está cara ao gol con esa frescura ou ese acerto do ano pasado, pero que é un xogador diferencial, e que non sei que queremos de Jeremai. Eu penso que cada partido que está un pouquiño mellor, normal, despois de que un rapaz da súa idade, despois de que lle queu todo o verán encima, por eso digo que hai que ter paciencia. Sí, temos que ter moita paciencia. Claro. O Depor estando, que decimos todos que non está ao 100%, pero está dando un montón de alternativas en ataque. Entón, pois, que pasa? Que o ano pasado non tiñamos tantas alternativas, e Jeremai explotaba máis, esperábamos máis a Jeremai porque tampouco non se vían moitas máis cousas era protagonista en ataque, parece que todo tiña que pasar por él, collía o 100%, claro. Os puntas pois eran, os do ano pasado eran puntas que casi de descargar e pouco máis, non de ir ao espacio, entonces eso pois, os centrais estaban un poquinho máis fixos e el por fora pois tiña máis un contra un, pero é que está dando moitísimo. Hai accións de Jeremai que valen unha entrada, é dicir, ojalá pois haxa moitos Jeremai, que son xogadores que os adestradores acabamos con eles cando son novos co controle e pase. Ojalá aparezca moitos Jeremai que teñan paciencia como se tuvo en Coruña con el, porque bueno, hai que ver un pouco a trayectoria
Jeremai e hai que estar orgulloso que vista. Non sei se me entendeu como crítica, non quería o sea, non falaba en tono crítico sobre Jeremai, senón todo o contrario. Eu falo que temos que ensalzalo claro. Non xa por todo o que fixo, por quedarse aquí e que ten que sentir o alento de todos. Claro. Además, todos os xogadores teñen personalidades distintas. Eu penso que Jeremai necesita sentir ese cariño da xente, o cariño que él nos deba a todos a hora de quedarse daqui, e que ten que sentir o cariño de todos. Non estando ben, como dice, un xogador determinante, e vai ser o xogador que marque máis que non estar ben, eu penso que non se lleve ese papel protagonista, pero probablemente é que o Deportivo deste ano non é o Deportivo do ano pasado. Eso está claro. Sí. Entonces, como non é o Deportivo do ano pasado, é evidente que o papel non ten tanta dependencia. Claro, efectivamente. Entonces, o papel de Jeremai non pode ser exactamente o mesmo. Ahora non podes cargar sobre Jeremai porque tes con outros con quen xogar e con quen combinas moi ben. Por eso eu desde ese punto de vista o entendo. Pero tamén é certo que, bueno, vos seguramente o vedes moito mellor sobre o dibuixo táctico e demais. Eu este ano vexo un pelín máis desaparecido nese papel protagonista, pero eso non quere decir que non estea xogando. Para mí mellorou prestacións con partidos anteriores este último. Sí, de feito Hidalgo defendeu na roda de prensa hai unhas semanas dicindo que claro, o que pasa que agora falamos de Jeremai, pero porque non leva un par de goles máis marcados. De feito están aquí entrando mensaxes dos ointes que din, por exemplo, eu non entendo as suspicacias con Jeremai, está xogando ben, está errando na definición, é o xogador diferencial do equipo. Sin duda. Sí, sin duda. Seguramente diferencial é porque ten talento natural para eso, o sea, para ser diferente. É o que falaba Carlos agora, era o diferencial é único, podíalle sumar un poquinho, bueno, sumas a mella, pero que este ano o Deporte ten moitos xogadores diferenciales, entón, pois, aí está a diferencia. Pero creo que tamén temos que exixir, non? Sí. Eu creo que hai que exixir, e máis que o objetivo é o ascenso. Todos estamos de acordo. Pero exixir porque ten ese talento. Claro, sí, no, pero a ver, pides un imposible. Creo que todos estamos no mesmo barco, con Jeremai. Creo que ninguén de nós, e da inmensa maioría da xente, somos sospeitosos con respecto a Jeremai. Eu suscribo ao 100% das palabras de Carlos como as de Guillermo. Eu vin moito máis cómodo este partido. Eso non implica, que desde o meu punto de vista, eu creo que sobre todo cando Antonio Hidalgo intenta buscar solucións, para min podría haber tido un cambio tranquilamente, porque aparte que eu vin xa un poquinho afogado ao final, ao final costaba volver buscar outro tipo de solución, pero é indudable que vai a mellorar co paso do tempo, sobre todo porque cada vez creo que se encontra moito máis a gusto dentro do que está a plantexar a nivel colectivo o equipo, tanto en sistema como en modelo. E sobre todo está ben rodeado de xogadores que non van contra a natura del. Hombre, eu penso que un futbolista que ten talento, entendo, o talento necesita talento. Aí era onde quería ir. Salvo que sexas moi egoísta, pero o normal é que te entendas ben con outros talentos e que che guste xogar ao lado de outros talentos. Non é o mesmo que lle dé un pase Luismi en ventaxa, claro, con capacidade a un xogador que é desequilibrante, con tempo, espazo, en situacións de un contra un, que ño de bueno, posiblemente non lle saque o mesmo rendemento. Bueno, pois esas relacións as que facía referencia noso querido Óscar Cano moitas veces, de poñer aos vos e que se encontren dentro dun orden. Sí, claro, dentro dun orden, non é soltalos aí como se fora a ver si xa se entenden eles. A ver, veña, encontrádemos aí, tal. Mira que o que está coa selección agora é Mella, pero aquí andan pedindo tamén selección para Peli, que vaya masterclass. Non firmou hai un tempo, pero bueno, non dá nome esta vez. No. Aquí estamos a falar de fútbol, eu disfruto moito falando de fútbol, e a veces posiblemente páseme de frenada con certas palabras excesivamente técnicas, pero procuro correxilas, pero falar de fútbol. Eu creo que o que hai que falar é de fútbol e menos de outras cousas. O que vamos falar agora, máis ben escoitar, son esta publicidade que temos agora antes de afrontar os últimos 10 minutos neste Marcador Coruña dende Fair Capitano en Mato Grande. Radio Marca Coruña.
O deporte en Oso. Fluid Control, más de 35 años ofreciendo soluciones en hidráulica y neumática en el sector naval e industrial. Fabricación, reparación y asesoramiento técnico. Suministros industriales y navales. Fluid Control. Apoyamos al Depor y al Básquet Coruña. Os esperamos en el puerto de Oza, a Coruña. Encontrar el terreno ideal para tu nueva casa, con todas las garantías urbanísticas y legales, un precio adecuado, en una buena ubicación, e incluso un estudio preliminar de vuestro proyecto con la implantación sobre la parcela. Confía en profesionales. ACS Oleiros, Suelo e Inmobiliaria, Che Guevara 33 Bajo, Santa Cristina. Aquí tienes tu casa. Atención Coruña, este 31 de diciembre vuelve la San Silvestre Coruña, la cita perfecta para despedir el año corriendo, caminando o simplemente disfrutando del ambiente más festivo de las calles de nuestra ciudad. ¿Eres corredor? ¿Prefieres caminar o la marcha nórdica? ¿Quieres hacerlo con tu perro o junto a tus compañeros de empresa? Aquí hay espacio para todos. Desde los 3 años, sin importar el ritmo, la San Silvestre Coruña es tradición, deporte y diversión en estado puro. No te quedes fuera. Inscríbete ya en sansilvestrecoruna.com y vive una experiencia única para terminar el año en movimiento. San Silvestre Coruña 2025, la carrera de todos. ¿Pensando en pizza napolitana con masa madre y al horno de leña? ¿Quizás te apetece una auténtica pasta fresca casera? ¿O prefieres probar verdaderos cortes americanos de carne al puro estilo Steakhouse? No tienes que decidir. Pásate por Fire Capitano en Mato Grande y disfruta de la más sabrosa cocina italoamericana en un entorno cuidado y único. Y si estás de sofá y mantita, te lo llevamos con Deliveroo o Globo. Fire Capitano, we are waiting for you. Escoitas Marcador Coruña. Quedan 9 minutos, 8 xa neste caso, para chegar ás 8 da tarde, para finalizar este Marcador Coruña. Estábamos a falar dos diferentes nomes deste partido. Tocamos o nome de Jeremai agora mesmo, tamén falamos do medio do campo, da liña da defensa, do gran estreo, diría eu, de Stoichkov como titular no partido. Logo é verdade que hai xogadores que estábamos a comentar agora na publicidade que ni nos acordábamos case de que estaban no terreo de xogo, como é o caso de Cristian Herrera, non por mal, senón porque non puido aportar o mellor o que quería Hidalgo nese partido, pero estamos todos quizá de acordo que ao final pouco cambio faríamos no medio do campo, especialmente cun Diego Villares que sempre parece que está no foco da xente, de que non dá o nivel para segunda división e demais, e por de agora nese arranque de tempada está non facen moi ben. Sí, ademais a pena de Villares un partido como onte que si tivera unha opción de xogar con outro medio centro máis posicional como pode ser Grajera, pois Villares cando salta, pois sí que ten esa perna larga de poder roubar, de poder facer entrada, de anticipar, a partir de aí o de proíba roubar moitos máis balóns. Eu non entendí moito o cambio e no descanso, como comentei antes, pois penso que era un partido que lle viña como niño de dedo as condicións de Rubén, que despois saleu os últimos minutos e esas ganas de agradar, pois incluso tuvo varias veces ese temple de poder quedarse co balón, de levar a un lado, de outro, descargar, pero que che fai que querer agradar en moi pouco tempo, eso non é fácil. Entón, pois, falaba desde Mella, pero eu outro día na segunda parte botei moito de menos a Grajera. Sí, bueno, eu non sou, a ver, a min sempre me acusan do meu olliño dereito, non o teño por que negar, o recoñezo públicamente desde fai moito tempo que eu teño unha especial predilección tanto a nivel futbolístico como persoal, non me do en prendas en recoñecelo, sobre Diego Villares. Para min é moi importante no deportivo por moitas cousas, entre outras o que acaba de explicar ahora perfectamente Guillermo, e tampouco entendín moito ese troco, porque o partido que pedía era facerte forte por dentro. Pero incluso podemos decir que o equipo foi peor cando Diego Villares non estaba. Sí, foi moitísimo peor despois foi moitísimo peor despois cando quitou a Luismi e a Soriano. Moitísimo peor. Luismi e Soriano necesitan un orden que o sustente. Ese orden que o sustente, por eso o ten que xuntar
como pegamento pois xogadores das características de Villares e de Rubén nese momento que tal, e tampouco sou un dubidoso de Patiño, que sou un firme defensor de Patiño, pero mellor non era o partido para él. Pero para min o contexto do partido pois, non era para quitar, a ver, desde o meu punto de vista, nin a Villares, nin a Soriano, nin a Luismi. Home, a ver, desde o punto de vista da experiencia dos minutos xogados e un pouco do coñecemento de categoría e demais, evidentemente Patiño estaba en inferioridade de condicións, porque tampouco leva tanto tempo como para de repente, na situación na que estaba ahora o equipo, que estaba agobiado. É que, Carlos, eu a Patiño si quero contar con el outro día contra Eibar, para min era a primeira opción para sustituir nesa estrutura a Mella. Para min, era a miña opinión. Depois o de Stoichkov hai que recoñecelo que saleu ben, sobre todo na primeira parte. Pero non por o mesmo tipo de xogador. Por eso digo que, por eso eu incido moito, seguramente son moi pesado nese aspecto, que non era tanto os trocos. Para min foi moito máis a lectura de aspectos tácticos que necesitaba o partido nese momento, pois a estrutura, o posicionamento, e depois a partir deso darlle forma a través da idea que ti tes de xogo nese momento. Para min é donde está mal a lectura, na estrutura e no posicionamento que requería, non tanto en pernas nin en quitar a Soriano ou a Luismi, porque precisamente Luismi principalmente é o que che pode dar esa pausa, esa tranquilidade, ese sumar pases, facer máis longas as distancias de presión do rival, unha vez que encontres o espacio e aproveites todo o que é o ancho do campo principalmente, e aí faltou eso. Pois estamos xa a piques de rematar, tedes que axudarme con isto, porque din por aquí, Villares é o Loureda dos 60 e 70. Se está ben físicamente é sempre un 6 ou un 7, nunca un 10, pero dá todo. Eu non vin a Loureda. Eu non vin a Loureda tampouco. Queda un pouquiño atrás, bueno, a mensaxe que foi... Isto era unha pregunta para Moncho Viña. Pues mira, por exemplo, temos que guardar para falar con él, porque Loureda, claro, ou unha de por historia, pregúntolle o mércores, pregúntolle a Mauri, Luis, Jordi, que me digan a ver sobre Loureda. Mauri e sobre todo Luis, seguro que che desgrana perfectamente as características de Loureda e o que representaba. Un monstro, un saúdo moi forte tanto a Mauri como a Luis, que non se están a escoitar, pero bueno, mandamos un saúdo de todas formas. Quedan 2 minutiños, unha valoración rápida do partido en un par de frases. Pues nada, que penso que hai que pensar que non hai que amolarse excesivamente co resultado, é unha suma positiva, o equipo fixo unha boa primeira parte, unha segunda metade na que ten que aprender a convivir con ese tipo de situacións, sobre todo fora da casa, que se topará evidentemente un equipo que teña moita máis iniciativa e que vai intentar agobiar na súa área, e por tanto pues, terá que buscar outro tipo de solucións para non volver a repetir ese agobio que vivín. Guillermo. Partido de aprendizaxe, nos seguintes partidos fora da casa, sobre todo que se vexa este contexto, pois a ver si realmente valeu para aprender ou non. Peli? Acerto error e mellorar a través do acerto error. Penso que é un partido que donde se poden sacar conclusións positivas no que fixeches ben na primeira parte e intentar solucionar eses erros que cometiches na segunda, pero sobre todo que estamos vendo que o equipo pois transmite competitividade e que ten argumentos para seguir sumando. Pois nada, quedan segundiños para rematar no día de hoxe. Gracias Carlos, gracias Guillermo, gracias Peli. Aperta por estar aquí con nos no Fair Capitano en Mato Grande. Mañá voltamos a partir da 1 da tarde. Tamén pola tarde estaremos nos en Abegondo, fora de micros neste caso, nesa presentación coñecendo as novidades do Deport Training Center, o nome que non gusta a maioría, pero bueno, xa iremos adaptándonos. Neste caso, mañana non haberá foto alcaldesa presidente, así que haberá que ver como evolucionan as cousas. E agora, é momento agora sí de despedir, de marcharnos. Grazas por estar ao outro lado
escoitando este marcador Coruña dende o Fair Capitano na rúa Federico García número 2 en Mato Grande. Que teñades bo día. Chao, chao.